Amigos encantadores, Pili, moita sorte. A raíña da canción popular sometida a un xuicio popular esta noite. Tremendo. Bueno, un aplauso grande para Ardelume. Veñen de Baiona. Samuel, dixen ben. Sí, vimos de Baiona, bueno, dun puebliño ao lado de Baiona que se llama Baíña, dun barrio de Baiona. Un saúdo para Baíña, para empezar, e a toda Baiona. Bueno, eles aparte de... Están aquí porque cantan moi ben, como van vostedes comprobar a continuación. Pero ademais hai un plus, que é un traballo de integración, Samuel. Sí, a verdade é que sí que hai un traballo de integración. De feito, moita parte dos membros de Ardelume veñen dun colexio de educación especial que se chama Juan María, así que temos espectros diferentes, pero bueno, utilizamos a música tradicional como nexo de unión para romper esas barreiras e facer música tradicional entre todos juntos. Bonito mensaxe, moi linda. É dicir, unha vez máis a música creando vínculos humanos que tan importantes son. Sí, moitas veces son desas barreiras, a música é o instrumento para desfacerse delas. Claro que as barreiras poñémolas nós, non existen, pero poñémolas nós. E a música neste caso contribuye a que desaparezca. Sí, porque eu creo que a música é un linguaxe universal e independentemente da situación personal de cada un, pois eso é algo común onde todos nos entendemos independentemente das diferencias que teñamos entre nós. Que é o que vai acontecer agora. Vos lanzachedes as rúas a máis de Baíña, de Baiona, gravachedes un videoclip que vamos a estar vendo. Bueno, pues, creo que hai imaxes un pouco para ver como estuvechedes por aí percorrendo. Pasáchedelo moi ben, non, ese día. Moito traballo, verdad? Sí, moito traballo porque, bueno, vades ver que é un Belén vivinte, nos ceñimos en exclusiva a letra que fala dos diferentes barrios de Baiona, así que anduvemos barrio a barrio gravando ainda fai uns días, o cual é un luxo para nós poder presentalo ante toda Galicia aquí no lugar. Oye, que máis fa? É máis difícil traballar cos maiores ou cos cativos? Ele seguro que collen a primeira, claro. Eu creo que a veces son máis complicados os maiores. Puxeronme, vos sodes as listas e os listos, Son todas listas. Bueno, van a comprobar a continuación. Vamos cantar entón, Ardelume, parece. Como se chama a peza? Campaniñas de Baiona. Que bonito título. Bueno, pues con todo cariño para Baiona, para Baíña, e moitísimas gracias por esta música e por esta mensaxe tan social e tan solidaria. Vamos alá, Ardelume. Campaniñas
Chámanse Ardelume. Fano así de ben e con tanto cariño e ademais un grupo tan entrañable. Un saúdo para Bayona e para Baíña. Gracias por estar con nos. Moi amables, moi amables, moi amables. Bueno,